Se dirigimos sosnosos pasos cara o corazón de Galicia, atoparemos as comarcas de Arzúa, a terra de Melide, a Ulloa, Chantada, Odeza e varios concellos limítrofes de gran tradición queixeira. Eles son o berce do queixo con denominación de orixe de maior produción da nosa comunidade, o Arzúa-Ulloa. Recoñecerálo por ese sabor suave, lixeiramente salgado e un chisco ácido tan característico. Tamén polo seu aroma lácteo, que lembra a manteiga e iogur con lixeiros matices de vainilla, nata e noz. Fundiraste na textura cremosa e na pasta branda deste queixo de forma lenticular e codia fina. O Arzúa-Ulloa tamén conta coa variedade Arzúa-Ulloa curado, cun período mínimo de maduración de 6 meses. Grazas á súa calidade e tipicidade, o queixo Arzúa-Ulloa foi recoñecido como a produto galego de calidade no ano 1989, para pasar a ser denominación de orixe protexida tras a aprobación da normativa comunitaria. Actualmente, son 20 as empresas elaboradoras acollidas a este selo. O seu Consello Regulador é precisamente o órgano encargado de protexer, amparar e certificar a excelencia dun produto xenuíno con identidade propia.